As mulleres chegaron para quedarse, así explicou a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, o papel que xoga o sexo feminino no mundo do deporte. Fixo esta fin de semana na celebración da quinta gala do deporte feminino que acolleu o Pazo Provincial. Na cita premiouse as mellores galegas do ano 2016 nun acto que promove a Asociación pola Igualdade Mudegá e que recoñeceu a labor, entre outras, de Tamara Echegoyen ou Susana Rodríguez. Todas estas mulleres son o reflexo deso, de que inda que para elas é moito máis difícil que para elas practicar deporte, sin embargo, os seus resultados non só se poden comparar, senón que son superiores. Eu o digo con moito orgullo. A campeoa do mundo de vela e olímpica Tamara Echegoyen obtivo o premio a mellor deportista e a viguesa Susana Rodríguez, diploma nos Xogos Paralímpicos de Río, recolleu o premio a mellor deportista con diversidade funcional. Facer un gran agradecemento ao xurado por darme este premio, sobre todo porque estou moi contenta de poder ser este ano unha das deportistas que son elegidas como mellores en Galicia e, por suposto, darlle tamén a felicitación a todas as miñas compañeiras, así que espero que disfrutedes da gala e espero veros pronto. Esta mención quero dedicarlle a miña irmá, que está aquí hoxe. Cando foron os Xogos de Atlanta 96, nos xogábamos na terraza da nosa casa, a que íamos aos Xogos Olímpicos, collíamos o atlas, pintábamos as bandeiras dos países e ali facíamos as nosas historias e, bueno, poder facelo realidade con ela e a miña familia ali, pois foi moi especial. Ademais, a campeoa de España de halterofilia sub-15, Irene Blanco, obtivo o galardón a mellor promesa e a lanzadora de disco Ángeles Barreiro recibiu o de mellor traxectoria. Tamén se recoñeceu na gala a unha árbitra de taekwondo, a diversas entidades que colaboran co deporte feminino e a mulleres directivas de entidades deportivas.